A Concellería de Desenvolvemento Local da Pobra, co financiamento da Fundación 11 do Fondo Social Europeo, desenvolverá nos próximos meses 3 accións formativas dirixidas a persoas con diversidade funcional. A finalidade dos cursos non é outra que mellorar a inserción laboral e as habilidades dos participantes nos mesmos. Que van orientados a persoas con diversidade funcional e con algún tipo de minusvalía. E o contido destes obradoiros que se van a realizar dende o 18 de maio a 2 de xuño pois vai moi orientado que é a inserción laboral e as habilidades tanto sociais e laborais para que se dé esa inserción de maneira óptima. Xa dixemos, son 3 talleres. Un taller vai a desenrolar o que é o traballo en equipo con diversos obxectivos tales como, por exemplo, motivar e desarrollar actitudes positivas, como afrontar tamén o que son os conflitos. Outro taller está enfocado a orientación a logro, onde se vai a tratar de facer actividades para a búsqueda de solucións, desarrollar actividades necesarias que sirvan para planificar, e despois un terceiro onde vai estarse centrado no que é o tema da comunicación. O prazo de inscrición nos 3 obradoiros, que serán totalmente gratuitos, xa está aberto, podéndose realizar ata o vindeiro 26 de abril. Os requisitos para poder participar son estar en situación de desemprego, en posesión do certificado de discapacidade ou incapacidade por profesión habitual. No Concello deixamos un anexo 1 que teñen que cubrir as persoas interesadas, ademais de acompañar a documentación que comentamos, a tarxeta de discapacidade e a tarxeta de demandante de emprego. Cada curso conta con 15 prazas, desenvolveránse en xornada de mañá no auditorio do Museo Valle Inclán. Para máis información, as persoas interesadas poden contactar co Servizo de Orientación Laboral a través do teléfono 981 37 76 10.